Creo que o Celta vai ganar e vai arrasar con Madrid. Xa estamos embalaídos cun frío que pela, iso sí, porque hoxe aquí en Vigo xogan o Real Club Celta contra o Real Madrid. Un partido que o Celta chega nun dos seus mellores momentos da tempada e o Madrid con 2 derrotas consecutivas en Liga, o que fai que certos aficionados se pregunten quen chega como verdadeiro favorito. O Celta neste momento está en un momento óptimo. Madrid, bueno, ve un pouco baixo. Madrid siempre da miedo, pero aquí en Balaídos siempre se le complica. Este bo momento do Celta tamén senta outras bases na cabeza dos celestes, e as hipóteses comezan a soar. Xa soñamos con voltar a Europa, por que non voltar a Champions, non? Sería algo histórico. E os celtistas, como vedes, afrontaban este partido super animados e cun certo ton de brincadeira. Unha vez dentro do estadio, Son Deseo interpretou a Madonna facendo alusión a aquel concerto que fixera en Balaídos a raíña do pop no 1990. E o partido arrancaba con algunha ocasión clara para ambos conxuntos e cun golazo de Tchouaméni no minuto 11. Minuto 25, gol de Borja Iglesias a pase de Williot Swedberg que poñía 1-1 no marcador. Final do partido en Balaídos, perdeu 1-2 o Celta fronte ao Real Madrid tras ese gol no último minuto de Fede Valverde que deixa unha sensación de injustiza en casa Celta. Puidemos pasar dunha victoria co gol de Aspas aí con ese balón ao pau, súpeto perder o partido. Merecimos máis do que sucedeu durante o partido, a verdad. É como quedou o resultado tras ese gol moi injusto no último minuto, como sempre.